lugar, quero agradecer o apoio do, do Grupo do BNG, cual nos aceptara a súa emenda, tamén do Grupo Socialista. E aquí, independentemente das medidas que xa se, se teñan tomadas ou do traballo que se este a facer, a sensación que temos desde Alternativa Galega de Esquerda é que, segundo pasan os días, todas as persoas afectadas, estafadas por estas prácticas abusivas da banca se sinten abandonadas, e moitas delas nos manifestan que se sinten abandonadas por nós, que somos os seus legítimos representantes. O apoio a esta iniciativa, máis que un efecto práctico que tamén teria, serviría para que esta xente se sinta verdadeiramente apoiada por nós, polos deputados desta Cámara. É terrible que toda esta xente cada vez se sinta máis soa e máis abandonada polo conxunto dos que estamos participando actualmente na, na política galega. Por encima, o debate de hoxe non, pero noutros debates que houve aquí, en lugar de preocuparnos polo que realmente é un problema da cidadanía, moitas veces vimos aquí a tirarnos os trastos á cabeza sobre estes temas. Recordo respostas do conselleiro a determinadas preguntas, en lugar de expoñerlle a cidadanía que é o que ten pensado facer a Xunta de Galicia, que se pode equivocar, pero algo ten que facer, en lugar de explicar o que quere facer, estén equivocados ou non, dedicarse a decirle a xente que a culpa non é nosa, que a culpa é dos outros, e tú más, etc. Sabemos como funciona a veces a política. Para min eso é absolutamente lamentable. E o que tiña que salir hoxe de aquí é un apoio do Parlamento Galego á cidadanía que está afectada polos preferentes. Que a xente non se sinta só. E nós queremos que toda esa xente que está bastante desesperada co que está pasando, que siga sentindo que ten detrás o alento de todos os grupos da Cámara Galega. Nada máis e moitas gracias.